Medio centenar de españois, entre eles dous veciños da comarca, levan días de espera sen poder regresar ao país. Agora mesmo están en Jeddah, Arabia Saudí, agardando por un avión que os traia de volta dunha viaxe que partiu de Tailandia. O que parecía unha viaxe idílica estáse a converter en pesadelo. Máis de 50 españois, entre os que se atopan dous veciños do Barbanza, non poden regresar a España. A odisea dos viaxeiros comezou en Tailandia, concretamente no aeroporto de Bangkok. Tienen que coller un avión para Jeddah, en Arabia Saudí, para facer escala e logo coller outro rumbo a Madrid, pero ao ir a facturar atopáronse con que o voo estaba cambiado. Finalmente non saiu, atrasándose 2 días. A compañía propuxo unha alternativa afirmando que ao chegar a Jeddah nunha nova conexión estaría ali agardando un avión para poñer rumbo a Madrid, algo que non pasou. Agora, os máis de 50 españois e a parella de barbanzáns afectados están agardando respostas no aeroporto de Jeddah, en Arabia Saudí. Os viaxeiros reclaman á compañía solucións e séntense desamparados, xa que tampouco tiveron resposta da embaixada española. Un dos viaxeiros compartiu o seu temor por redes sociais. Voy a grabar este audio un poquito desde la desesperación y para pedir ayuda a los que están ahí en España y para explicar un poquito todo lo que ha sucedido. Hace 3 días teníamos cerrado un vuelo desde Bangkok, destino a Madrid, que hacía escala en Jeddah, Arabia Saudí, el cual nos cancelaron y nos lo retrasaron un par de días. Hubo momentos de incertidumbre, pero bueno, nos pusieron un hotel y hemos pasado ahí los días como hemos podido. Hoy llegamos a Jeddah con un retraso de 5 horas porque uno de los motores del avión ha fallado. Ya ahora estamos aquí en Jeddah. Hemos, por supuesto, perdido el vuelo de enlace a Madrid y nadie nos da una solución. Estamos aquí tirados en el suelo con un tupper de arroz. La embajada española pasa de nosotros y estamos desesperados. Logo de 4 días de espera entre aeroporto e aeroporto, os viaxeiros solicitan unha solución grupal para regresar á súa casa o antes posible, ou esta noite ou mañá pola mañá, xa que a compañía non asegura ao 100% que mañá venres poidan estar os máis de 50 afectados voando cara a Madrid.